Os sindicatos e a patronal retomaron esta semana as negociacións polo convenio do sector da conserva. A pesar de traer a reunión para Galicia, a xuntanza rematou de novo con ambas partes lonxe de chegar a un entendemento. Entre os puntos máis distantes atópase a brecha salarial, nun sector onde a presenza femenina supera o 80%. Nos é unha reivindicación e historia que non vamos a pasar ningunha asignatura do convenio que non pase por rematar con esa brecha salarial. Outro punto máis conflitivo é o incremento da xornada laboral, xa que a patronal quere aumentar as horas anuais e incluir as fins de semana. Que non vamos a pasar que é o que pretende a patronal no tema todo de xornada, non? A patronal o que quere é incrementar a xornada de luns a domingo, incrementar 40 horas a maiores ao ano. A pesar destas diferencias, a reunión tamén deixou pequenos brotes verdes, como o aumento da cobertura dos accidentes laborais. Que era a reivindicación de por accidente laboral en itinere se negociara neste convenio colectivo que fora o tempo necesario de desplazamento, porque no convenio anterior solo se marcaba unha hora. Isto foi aceptado pola patronal. Outro punto no que houbo achegamento foi no relativo aos recoñecementos médicos. Hasta o día de agora os recoñecementos médicos se estaban facendo na propia empresa, pero xa co tema das mutuas, co tema de COVID e xa a outra forma de levar a cabo os recoñecementos médicos que se os mandan directamente á mutua, bueno, pois había empresas que non lle reconocían eso como tempo de traballo, non? Era outra reivindicación que levábamos, foi aceptado tamén. O vindeiro encontro terá lugar o próximo día 10 de novembro en Madrid. A marxe do que acontece nesa xuntanza, dende a CIGA comezarán xa coas mobilizacións polas diferentes fábricas para informar aos traballadores e traballadoras da situación na que se atopan as negociacións.